Ola, bo día, somos os nenos e nenas de cuarto A. Estamos co noso teacher Luís para coñecelo un pouco máis. De pequeno eras bo estudante? Bueno, que tal? Bo día. Bueno, moitas grazas por entrevistarme. A verdade é que me fai bastante ilusión. Estou tan un pouco nervioso. De pequeno era bo estudiante. A ver, académicamente era de 7 e 8, o sea que non había queixa. Ás veces sacaba peor nota e tal, pero bueno, sí, eu movíame por aí. Pero cando tiñamos a idade de comportamento, bueno, creo que algúns mestres dirían que era mellorable, sí. Cando eras neno xa che gustaba tanto o inglés? Pois mira, sí. Eu comecei a estudar inglés nunha clase particular cando tiña 9 anos. Sí? A miña profesora chamábase Consuelo. Consuelo é unha muller que é nativa de Estados Unidos, ela é de preto de New Jersey. E entón ia as súas clases, que estaban moi pretiño de onde eu vivía, e ela tiña unha forma de ensinar que estaba baseada en xogos, xogábamos moitos xogos de mesa, o Monopolio, o Cluedo, todo en inglés. Facíamos fichas moi divertidas, que eran así como retos e acertixos, e gustábame moito. E bueno, sí, a raíz desas clases, pois comecei a collerlle o gusto ao inglés, sí, sí. Os teus pais axudabanche ás veces a falar inglés na casa? Pois mira, non era o caso, porque eu recordo cando era pequeno que ás veces eu preguntáballe, sobre todo a miña nai, isto como se di en inglés? Sabes como se di isto e tal? E a miña nai sempre me respondía que ela o inglés non se lle daba nada ben. E o meu pai tampouco se lle daba moi ben. Decidiches estudiar magisterio por inglés ou por outra especialidade? Mira, cando eu estudei magisterio foi no ano 2011, porque antes estudara outra carreira, eu antes de magisterio fixen óptica. Entón, sí. Entón, cando fixen magisterio xa estaba instaurado o novo plan no que non podíamos elexir de especialidades. Só podedes elexir grado de magisterio en educación primaria e grado en mestre de educación infantil. Entón, elexín educación primaria porque iso, non tiña opción de coller inglés ou outra cousa. Pero ao final do grado en mestre de educación primaria, sí que o último ano fixen as 4 ou 5 asignaturas, 4 ou 5 materias que son necesarias para que che dean a mención de educación primaria por lingua estranxeira inglés. Estudiaches algo máis que magisterio? Efectivamente, xa o comentei. A parte de magisterio, antes fixen a diplomatura de óptica e optometría. E logo tamén, que, bueno, é un título que non é universitario, pero, mira, servime moito e gústame dicilo porque estou moi orgulloso de selo. Eu teño o título de monitor de tempo libre, que o saquei o primeiro ano que estudei magisterio. Porque, claro, eu viña de traballar de óptico e que non me gustase, que non me fose ben a cousa. Entón, cando me metín a estudar magisterio, pensei que sería boa idea traballar antes con nenos, pois para ver se me gustaba tamén. Non vai a ser, non? Que fixera unha carreira outra vez e que de pronto me puxera a traballar con cativos e tampouco me gustara. Entón, iso, saquei o título de monitor de tempo libre, traballei, xa dentro do primer momento vin que iso gustábame moito, e esos son basicamente os meus títulos. Por que quixeches traballar de mestre? Porque a min gustaba moito ensinar, sí? Dende que son mozo, a min na clase gustaba axudar os compañeiros. E claro, se mesturabas que por un lado me gustaba o inglés e por outro lado me gustaba ensinar, pois estaba claro, ser mestre era a miña saída natural. O que sucede é que, en primeiro de bacharelato, con 17 anos, tiven aí unha pequena crise de dúbida, eu estaba facendo bacharelato de ciencias, entón pensei que o mellor podíame gustar máis facer algo científico e tal, entón decanteime por óptica, pero correxín o tiro, cambiei o meu traballo e creo que acertei porque estou moito máis contento. Que é o que máis che gusta de ser mestre de inglés?
Buf, a mí me gustan moitas cousas de ser mestre de inglés. Unha cousa que me gusta moito é que é un traballo no que sempre estás activo. Chegas ás 9, marchas ás 2 e non paras de facer cousas. Sempre, pois, se tes que dar clase, pois non paras, estás explicando, estás facendo exercicios, estás corrixindo, estás falando continuamente e o tempo pasa voando. A min pareceme moi entretenido. Logo, bueno, eu aparte de mestre de inglés, son secretario, entón, eso, cando non dou clase, métome no despacho e tamén non paro de facer cousas. Entón, pois, é unha das cousas que máis me gusta. Eso, que o tempo pasa moi rápido porque o paso ben. Cantos anos levas traballando neste colexio? Neste cole levo dende o ano 2020, dende setembro de 2020. É dicir, que vou facer 6 anos o próximo setembro. Ademais de ser mestre de inglés, faz algunha outra función no colexio? Pois xa comentei, efectivamente. Son secretario do cole. Que é ser secretario do equipo directivo? Ser secretario é, digamos, vou explicar as funcións, no, que teñe un secretario. O secretario encárgase de manexar as contas da escola, é dicir, xestionar o gasto de cartos, sí? da escola. E logo tamén é a persoa encargada de coordinar aos traballadores non docentes, é dicir, as coidadoras e o administrativo, basicamente. Sabemos que coordinas o Erasmus do colexio, supón moito traballo. Pois mira, é bastante traballo, a verdade é que sí. Sí, a coordinación do equipo Erasmus, bueno, o que estou facendo eu este ano é coordinar o proxecto Erasmus no que estamos implicados este curso, vale? É un proxecto que temos cunha escola de Turquía e cunha escola de Polonia. A verdade é que sí que dá moito traballo, pero é moi satisfactorio. Eu creo moito nestes proxectos europeos e todo o traballo que me leva, pois, fago con moito gusto. Que países se visitan este ano? Pois este ano, polo momento, só se visitou Turquía, vale? Foron do 10 ao 17 de abril. No día 23 de maio, imos ir a Polonia. A un pobo, unha aldeiña pequena que se chama Siniava. Sí? É unha aldea na que eu xa estiven en outubro, que viaxei coa directora, con Conchi, e a Turquía foron a cidade de Esmirna, que é a terceira cidade máis grande de Turquía. Que país te gustaría visitar no Erasmus para ver o seu sistema educativo? Moitísimos, a verdade. Mira, eu, gracias ao proxecto Erasmus, puiden ir a Lituania, non co cole, fun co CCR de Ferrol, e pareceume unha viaxe moi interesante, pareceume que nos países bálticos estánse a facer cousas importantes. Entón, pois o mellor Estonia, o mellor Finlandia, Suecia, eses países poden ser moi interesantes para visitar. Grazas a ti, temos o proxecto medioambiental co Colexio de Mirasierra. Como atopaches a ese socio? Pois sí, mira, o Colexio de Mirasierra de Madrid, pois tivemos a sorte de que nos uniron a él a través dun programa no que participamos o curso anterior, fai 2 cursos, que se chamaba Observa Acción. Vale? Observa Acción é un programa educativo promovido pola Xunta de Galicia que o que busca é que mestres e mestras dos coles galegos pois aprendan uns de outros, sí? Entón, consiste en que imos visitar escolas... No primeiro ano que fixemos, fomos visitar unha escola de aquí de Galicia, de Ribeira, na que aprendimos un montón de cousas. A verdade é que foi un cole espectacular. E o segundo ano, dámonos a posibilidade de ir a un colexio de fora de España ou un colexio de España. E a nos tocounos ir visitar o CEIP Mirasierra. E, bueno, foi unha conexión pois moi significativa, ata o punto de que, pois, despois do proxecto, hoxe seguimos en contacto. Eu xa non traballo con... Bueno, nesta ocasión non estou traballando directamente con María, pero vosa tutora, María Amado, pois aceptou, interesouse en estar en contacto con eles. Bueno, creo que estades facendo un traballo moi interesante. Estás contento cos resultados da nosa Patrulla Verde?
Pois estou moi contento coa iniciativa, sí, que se nos ocurriu a todos. Estou contento con que se nos ocorrera. Creo que repercute positivamente no medio ambiente. Estou contento con que os resultados son moi bons. Creo que neste último mes todos os grupos conseguiche desa insignia. Entón, en liñas xerais, penso que foi un acerto, sí. Para aprender inglés, fucheste fora de España? Non. Eu todo o inglés que aprendín foi gracias a Consuelo. Consuelo foi a que fixo esta obra. Eu soamente viaxei, fixen unha vez un curso de aprender inglés en Londres no ano 2008, pero, bueno, foron 3 semanas, pero tampouco creas que foi moi importante, non repercutiu de maneira moi notable na miña aprendizaxe. Non, eu todo o inglés que aprendín foi aquí. E por último, que che gusta facer no teu tempo libre? Ai, a min no meu tempo libre gustame facer tantas cousas, pero mira, principalmente unha cousa que fago moito é xogar ao pádel. Eu antes xogaba máis, antes xogaba case todos os días. Agora xogo unha ou dúas veces a semana, pero disfruto moito. Logo tamén me gusta ir ao gimnasio, gústame quedar cos amigos, ver fútbol, ir ao Racing e bueno, basicamente iso. Creo que así se pode resumir o meu tempo libre. Faz algún deporte? Algún deporte? Sí, xa che digo, vou a pádel e vou ao gimnasio. Aí está abrindo a pregunta, a ver que Lucía está abrindo a pregunta final. Cóntame. Gustanche os pementos de Padrón? Home, a pregunta clásica, Pois mira, eu todas as entrevistas que vexo, a xente pregunta, gustache os pementos de Padrón? A xente di que sí. A min a verdade é que os pementos de Padrón non me parecen o mellor do mundo. Tomos, se están tomos, pero eu sempre son dos que cando imos comer varios e alguén di, piñamos pementos, eu sempre digo, por min non. Pero bueno, están ben, cumplen. Queremos agradecerche esta entrevista con un agasallo. Pero bueno, un agasallo. Pero non tedes que agradecerme nada. As grazas do volar eu a vos. Que? Unha bolsa. Unha bolsa, unha tote bag. A ver. E que ten esta bolsa? Coe a túa cara. Por favor, estou un pouco emocionado, E por detrás ten as nosas firmas. ¡Qué bonita! Sí. Bueno, que detalle, moitísimas gracias, de verdade que sí, Bueno, pero é que a bolsa non lle falta detalle, porque, bueno, o vídeo, tengo aquí de fondo o vídeo de Rana Gustavo e a nena que canta o abecedario, que é o meu novo hit. Bueno, pois moitísimas gracias, de verdade, nada, espero non terme liado moito, que eu falo moito, xa me vedes. Veña, moitísimas grazas.